Arroupado polos pesos pesados do Partido Socialista en Galicia, Iván Puentes presentou esta fin de semana de xeito oficial a súa candidatura á alcaldía de Pontevedra. Pontevedra necesita avanzar, necesita dar pasos firmes, necesita abandonar unha certa inercia gris que se instalou nos últimos 4 anos nesta cidade. Segundo Puentes, as eleccións do vindeiro mes de maio serán históricas na cidade. Baixo o lema "A Pontevedra que ven", o socialista preséntase como o futuro da vila e contrapón o seu proxecto de Miguel Anxo Fernández Lores, que asegura é o pasado. Que Miguel Anxo Fernández Lores, que o Lores do ano 2023 é unha boa persoa, sabémolo todos. Pero que un político sen gañas, que un político sen ilusión e que un político sen propostas de futuro para a Pontevedra que ven é tamén algo evidente que sabemos todos e todas. O alcaldable socialista natural de Fene confesou ser un namorado de Pontevedra, a cidade na que vive dende hai 25 anos. Quero traballar de sol a sol, quero esforzarme, quero collervos da man a todos e a todas, quero darlle unha nova marcha a esta cidade, darlle a forza, o protagonismo, a actividade, o futuro que se merece, o futuro que nos merecemos todos e todas nós. Quero ser o voso alcalde. A Praza da Ferrería foi o escenario escollido para a presentación. Moitas caras coñecidas do Partido Socialista participaron no acto, entre elas o secretario xeral da Formación en Galicia, Valentín González Formoso, e a presidenta da Deputación, Carmela Silva. Iván é unha persoa acollida nesta cidade. Iván é esa boa persoa que está integrada, comprometida, identificada co presente e co futuro desta cidade. Fala e pensa por Pontevedra no día a día. É a cidade da creatividade e da cultura e ten que seguir sendo. Queremos unha cidade da economía, que xenere actividade económica, que xenere emprego, que xenere oportunidades. Queremos unha cidade que sexa a cidade que máis aposte polo medio ambiente. Puentes estivo tamén acompañado polos alcaldes da Coruña, Lugo, Santiago, Ferrol e Vilagarcía, por deputados no Congreso e por outros cargos do PSOE en Pontevedra.